Pardo Bazán rebautizou a Coruña como Marineda, isto o sabemos todo, pero tamén renomeou o barrio no que hoxe nos atopamos e chamoulle a Herveda, unha graciosa aldeilla poblada de lavanderas e panaderas e salpicada de casas de campo. A súa aparición no relato La Piedra Angular dou unha nova razón á veciñanza deste lugar para reivindicar a súa memoria e hoxe estamos con Álvaro Pérez Sancho, que é o presidente da Asociación de Veciños. Hola Álvaro, como estás? Hola, moi ben, moitas grazas. Con eses premios o relato corto que se fallaron hai nada. Sí, tivemos onte a entrega do sexta edición do relato de breve que facemos para conmemorar esa memoria literaria do propio barrio e por en valor a escrita e a lectura na lingua propia, sí. Que sorpresa, non? Aparecer nun relato de Emilio Pardo Bazán, de Dona Emilia. Sí, en 2020 pois aproveitamos que xa o ano 2021 era o centenario, celebrábase o centenario de Emilio Pardo Bazán, e rescatamos tamén da memoria ese feito, ese nome, toponimia que lle poñía a zona, que tiña relación coa propia vinculación que tiña con Pérez Costales, que tiña unha casa aquí. Entón creo que era moi acaído, era moi pertinente pois que impulsáramos ao final un certame que recuperara tamén esa dimensión posta en valor cultural do barrio, sí. Porque temos que pensar que este era un lugar enchido de quintas e de casas nobles, do que era de xente que vivía na Coruña, pero que tiña aquí outro máis, o sea, de xente con moito poder adquisitivo. Sí, sobre todo a partir do século XIX, Palavea é un lugar do paso, un lugar que está pegado ao Camiño Real, a partir dese momento, pois, grandes persoeiros da Coruña, grandes figuras, pois concentran as súas quintas no entorno do Camiño, non? A propio Pérez Costales, pois, Eusebio da Guarda e outros persoeiros pois, que se concentran aquí, non? Ten esa dimensión e ao mesmo tempo ten unha dimensión de aldea, unha dimensión agrícola, de xente humilde, panadeiros, de lavandeiras, porque é unha zona de val, como toda a zona do Val de Albiña, que está cruzada por ríos, unha zona moi fértil, non? Entón fai tamén ese contraste entre a alta cultura e o popular, sí. Un fermoso contraste para un barrio en total transformación, pois dende aquela ata o de agora, porque pasou por moitas, non? Sí, a ver, é un barrio históricamente que ten un peso importante no territorio da Coruña, aínda que quedaba fora, durante moito tempo quedou fora dela, non? Ademais, pertencía ao concello de Oza, de Santa María de Oza, ata 1912, iso fai unha relación peculiar entre a propia Coruña e Palavea como entidade, pero si, despois vai mudando, vai mutando, crecendo, desenvolvéndose, coa súa extensión e coas súas realidades, e dende a que existe a democracia, pois compensando esas carencias que existían históricamente, non? Bueno, tamén hai ecos do franquismo aquí, con ese grupo de Santa Cristina, esas casas de protección oficial que poderíamos chamar. Sí, durante a época franquista, bueno, o que se fai é unha planificación urbana no territorio, se incorpora todos estes grupos de vivenda Santa Cristina, tamén ao abeiro da propia fábrica de armas, que é daqueles anos, e o grupo de Santa Bárbara que está na zona de Río de Quintas, que era das vivendas precisamente dos obreiros da fábrica de armas, non? Entón, bueno, tamén hai unha pegada importante desa planificación de como se organizou, e tamén eso está moi vinculado como foi a propia identidade do barrio e a realidade a partir dos anos 50, cando moita xente do rural ven ás cidades. Estamos a falar moitísimo de historia porque Palavea ten e todo ten un sentido tamén porque a asociación cumple 50 anos os nosos lares de moito traballo, entendo, traballo aito e moita recuperación desa memoria e desa historia de barrio. Sí, eu creo que, bueno, hai que aproveitar as datas de conmemoración tamén para reivindicar o que foron as asociacións veciñais, o que foron entidades constituídas por veciños, entidades que naceron antes que a maioría dos partidos políticos, que era unha forma de construir comunidade, construir veciñanza en momentos todavía onde non había democracia, e a partir de que haya democracia se consolidan pois defender os intereses do barrio. Desa liña, pois hai que seguir reclamando as necesidades e cubrindo todas esas carencias que poden seguir existindo, claro. Visitamos o centro cívico, atopámonos no lavadeiro. Como é vivir en Palavea?
Pois Palavea é un barrio moi tranquilo, conectado coa cidade, pero ao mesmo tempo con unha certa distancia, non? Periférico, moi vinculado, bueno, aos límites da propia cidade, pero, bueno, é unha comunidade que ten a súa propia identidade, ten a súa dignidade, é un barrio no que é moi positivo vivir e no que está moi ben, non? E agora que vaise mellorando nos equipamentos, que é a gran débeda histórica, non? E a gran reclamación histórica a nivel veciñal, pois imos compensando esas necesidades que temos, claro. Agora imos por elas, pero antes estamos neste lavadoiro, pero había máis porque estamos flanqueados tamén por ríos. Sí, bueno, Palavea é un valle que toda a auga que descarga da zona de Montalfeirán, etcétera, atravesa a través de ríos, de fontes, etcétera, toda a zona, non? Entón, moitas casas, por exemplo, é un detalle, non? Moitas casas teñen bombas de achique no baixo precisamente por todos os ríos que circulan toda a auga que hai debaixo das vivendas, non? É unha realidade que temos que todos, non, que afrontar, non? Ou a gran maioría. Entón, sí, ten unha gran presencia de auga, e os lavadoiros pois, son un elemento que queda vestixio do pasado, non? Da importancia da auga nas comunidades e nas sociedades agrícolas, sí, claro. Pois imos con esas demandas, se te parece, entendo que vai a cousa por necesidades de equipamentos culturais e demais. Sí, a ver, históricamente o barrio tal como foi construído, as principais carencias, reclamacións históricas foron reclamar equipamentos, non? Hai unha carencia de equipamentos culturais, unha carencia de equipamentos deportivos, e, bueno, nos últimos anos, a través agora do plan de barrios, se está incidindo sobre todo niso, non? En facer a biblioteca, en crear unha biblioteca municipal, onde antes estaba un mercado que xa estaba ampliamente en desuso, e que é un espacio municipal que se podría empregar para ter unha boa biblioteca municipal e ao mesmo tempo unha aula de informática, porque agora hai moitos trámites tamén que hai que facer e que son importantes, non? Ter un punto tamén de referencia para todo iso. E despois tamén, equipamentos deportivos que son necesarios, non? E que hai que impulsar, entre outras moitas cousas, pero, bueno, os grandes obxectivos son acadar eses puntos, non? Para seguir construindo o barrio. Para construir barrio e cidade, un dos nosos grandes obxectivos no programa é que uns visitemos a outros, e temos unha oportunidade esta fin de semana, así que para rematar están ao teu dispor estes micros para invitar a todo o mundo porque estades de festas. Sí, estamos de festas por Santo Antonio e Santa Cristina, por as festas patronais de Palavea. Son unhas festas moi de barrio, son unhas festas que creemos que son bastante completas, que teñen verbena, teñen parte de grupos e bandas de música, teñen incluso algún artista a nivel nacional recoñecido, entón, bueno, que a xente se anime a vir, que ves o barrio, disfrute e tamén o coñeza, e bueno, que todos formamos parte desa Coruña dos barrios, non? Pois Álvaro Pérez Sancho, moitísimas grazas por estar connosco, por recibirnos con tanto agánimo no teu barrio. Nada, moitas gracias a vos, cando queirades, xa sabedes onde estamos.